Abre Paso, baixo este título, Ámbar desenvolverá unha campaña en prol da accesibilidade universal na que pretende implicar a toda a cidadanía. Convidan a participación subindo ás redes sociais fotografías dos obstáculos ou barreiras arquitectónicas que poidan observar nos espazos públicos. Eu convido a todo o mundo a participar, é moi fácil. A partir das redes sociais, simplemente sacar unha foto ou gravar un vídeo desas zonas inaccesibles, desas barreiras arquitectónicas que nos imos atopando pola rúa e subila ás redes acompañada do hashtag #AbrePaso, etiquetarnos a asociación.ámbar e poñer a ubicación dese lugar onde se atopa. Con toda a información recollida a través desta campaña, Ámbar elaborará un mapa das zonas menos accesibles para volver trasladarlle ás administracións a necesidade de mellorar a accesibilidade, un obxectivo no que levan traballando máis de 40 anos. Ahora mismo, 41 anos despois, que sigamos falando sobre o problema que conleva as barreiras arquitectónicas para as persoas que se desplazan en silla, pois é en certo modo é unha frustración para as persoas que levamos moitos anos traballando na asociación. Precisamente foi esta entidade a que impulsou o plan de accesibilidade en concellos como Ribeira, gracias á propia experiencia dos seus usuarios que, como Angie, atópanse cada día con obstáculos no seu camiño. Las aceras que hai que, como non tiene rampla, pues hai que ir por a carretera, entonces no es plan que pode venir un coche disparado e nos pilla. Tan só exixen que se aplique e se cumpla a Lei de Accesibilidade aprobada en 2003.